O Rally Ribeira Ría de Arousa era a derradeira proba do Campeonato Galego de Asfalto, aínda que o título xa estaba decidido en favor do piloto de Dumbría, Víctor Senra, claro dominador do campeonato este ano, que daba a honra de saber quen se facía co triunfo nesta proba. Alberto Meira liderou por completo a xornada do sábado, pero todo cambiou o domingo. Senra, con 4 scratches, superaba o piloto de Vincios, facéndose coa vitoria na xeral. En terceiro lugar na clasificación quedaba Amador Vidal. En canto aos vencedores no resto de categorías, destacar a victoria de Miguel Suárez na Copa Top Ten Pirelli, mentres que o triunfo na Copa Volante FGA foi para Brais García. O rally congregou a numeroso público, principalmente durante a xornada do sábado á tarde, que se achegou ata as diferentes estradas secundarias polas que se desenvolvía a carreira, para non perderse nada do espectáculo. A organización volveu a estar de 10, e non se produciron incidentes de consideración, cunha especial atención nas medidas de seguridade, tanto para pilotos como tamén para afeccionados.